das mans. Adri, seguimos descubrindo lugares da nosa terra. Imos aló, 8:35 minutos é a hora de descubrir un deses lugares que temos pretiño, pero que igual non moitos de nós coñecemos en profundidade. Hoxe imos poñer rumbo cara a Cedeira, unha vila chea de encanto, de historia e de xente con cousas que contar. E da man da nosa querida Hilda, que leva Cedeira no corazón, imos descubrir recunchos, curiosidades que van sorprender mesmos que son de Cedeira de toda a vida, e senón, vexa. Pouca cousa hai máis cedeiresa que o que teño aquí detrás, a Peixeira, un monumento dedicado á muller mariñeira, porque Cedeira é mariñeira e por iso temos un museo dedicado ao mar. Xa estamos dentro do Museo de Mares de Cedeira e aquí temos ao vicepresidente do museo, a Fermín Mosquera, que ademais é meu pai. Que cousas hai por aquí para ver? Podemos empezar por estas maquetas que hai aquí. Todas están feitas por xente de Cedeira. Podemos destacar esta de aquí. É o que se conocía como un trincado. Era un barco de carga pequeniño dunhas 50 toneladas. Concretamente este vila de Cedeira desapareceu aquí nada máis salir da ría. Con mal tempo, pois a pique non houbo superviventes. Esa é quizá a historia máis reseñable de todas estas maquetas que temos aquí. Aquí todo o que hai no museo son doazóns da xente de Cedeira. Son doazóns ou son cousas que están en depósito de xente de Cedeira. Concretamente, por exemplo, este que vedes aquí é típico de Cedeira, porque Cedeira xunto coa Guarda creo que son os dous únicos portos de Galicia que pescan con volanta. Isto é un virador de unha volanta. Todo este sección que temos aquí está dedicado ás conservas. E aquí o que temos é unha maqueta dunha das fábricas. Este é o recuncho dedicado ao marisqueo. Estas son mulleres que están aí na playa de Villarrube, frente a Cedeira, collendo ameixa e collendo berberecho. Aquí temos estas quiniñas de corunchiño dedicado ao percebe. Aquí vedes esta colección que vedes aquí é unha colección de cunchas de todo o mundo. En total temos 5.091 pezas. Temos unha que é unha argonauta que témola como símbolo do museo. Foi a que máis nos gustou polo bonita que é. Papá, imos facer un selfie no museo. Pois vamos facer un selfie no museo, ven. Sergio, de Funde Vivo, guía turística de Cedeira. Estamos nos cantís de Vixía Herbeira, un dos cantís máis importantes deste Xeoparque Mundial da UNESCO do Cabo Ortegal. Estamos no interior do noso planeta, xa que aquí se atopan rochas que normalmente atopamos a profundidades de varias decenas de kilómetros. Cantos metros ten o acantilado? Pois estamos falando de cerca de 613 metros sobre o nivel do mar, os máis altos da Europa continental. Un sitio máxico donde o saiba, ademais de bonito. Sen dúbida, é un lugar máxico e cheo de tradición, que tamén inspirou a diferentes series recoñecidas no panorama nacional e incluso o cine tamén ten moito que ver aquí por incidentes que aquí aconteceron. O de Leslie Howard, para moito sonaralle, pois este actor e espía atopábase voando por estas zoas despois dunha misión oficial en España e tras regresar de Lisboa rumbo ao Reino Unido, os avións alemáns derribaron en fronte ás nosas costas pois o seu avión. Sitio máxico, aquí hai que sacar un selfie. Pois sí. Pilar, da panadería Prados, estas empanadas son típicas de Cedeira. Son típicas porque co pescado que collen os mariñeiros fanse empanadas para comer na casa. É pescado blanco, raia, sin espiñas. Hai nada de moitas cousas, de berberechos, de merluza, pero a típica é a de raia. É como unha pizza, pero unha empanada. E tamén temos as cocadas. Cocadas sin gluten, por iso as facemos envasadas sin gluten. E a empanada de raia, que levaría neste caso? Como se faría? Pois masa de pan, cebola e raia. Sabor 100% Cedeira. Sí, sí, iso é verdad. Pois imos quitar un selfie deste momento con aquí estas mans que fan a empanada 100% Cedeira. Que maravilla ver a Hilda na súa querida Cedeira e a verdad, amosala dese xeito pois tan espectacular e con tanto agarimo. E de Cedeira temos que